Saúde e o ferro. Doutras partes do mundo, cando alguén que corre máis a cabeciña que o almanaque, dille torero. A nós nos presta esa denominación, e aquí, cando alguén que corre máis a cabeciña que o almanaque, verámoslle jaiteiro. E por eso decimos, Luisa Villalta, jaiteira. E por eso decimos, Xena Arias, jaiteira. E por eso insistimos, eu quero ser jaiteira. Mulata é meu pai, saltador, meu avó, meu abraço, os que viveram os senhores, os que vim de evolução, os que vieram por os males. Pronto a vapore, e mais direto ao seu calcar.
xente nova. O cazarrone non é o que parece. Non é o que parece, é peor. O cazarrone era o nome do cuartelillo da Guerra Civil. Da Santiago a Coruña, da Coruña a Ferrol, somos un pobo de artista. Son a 11, vais a la semana, será así, yeah.